Que tal? Hola. Hola. Ti vas facer de cliente, ti Antonio vas facer de carteiro. Ti estás un pouco enfadado porque tiñas que recibir unha carta ou un paquete. Onde botas ti as cartas? Acabo de chamarme o veciño, ten unha carta miña desde hai máis dun mes e agora teño que pagar o doble dunha multa da policía. Vostede vaya pola oficina e fale co xefe. Claro, vaya pola oficina. Bueno, eu na escena esa que atorime un pouquiño aí ao principio, eu creo. No segundo, Zaira, ti que crees? Que hai CEO de CEO. Sí. E CEO de... Hai CEO de CEO. Eu creo que Zaira hoxe pois desenvolveuse xa un pouco máis que ao principio. Pero bueno, vese que lle costa un pouco. Hola. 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 Buenos días. Como estamos? Ben? Ai, hai carta. Isto xa non nos acordamos, non? Xa non nos acordamos. Agora co correo electrónico isto case desapareceu. Hoxe imos falar de correos, de algún vocabulario que ten que ver con isto que teño na man. Entón, que che parece, Xoan? Imos facer, ti vas facer de cliente, ti Antonio vas facer de carteiro. Dese carteiro ti estás un pouco enfadado porque tiñas que recibir unha carta ou un paquete, o carteiro confundiuse, entón deixou na casa do teu veciño a túa carta. Uns cartos que tiñas aí e houve un pequeno problema. E ti o carteiro a ver como amañades esa situación. De aí sairán algunhas expresións e algún vocabulario que, como sempre, comentaremos na clase, máis polo miúdo. Despois, veña, sai de aí a tarima e a ver que tal. Ti tes que poñerte en situación. E a ver, veña. Carteiro. Telefonillo, tes aí. Sí? Carteiro. Home, a ti queríate ver eu, home. Onde botas ti as cartas? Acabo de chamarme o veciño, e tes unha carta, ten unha carta miña desde hai máis dun mes, e agora teño que pagar o doble dunha multa da policía, e non hai maneira de que... Iso foi erro. Xa, ou que? Iso foi erro do compañeiro, que é novo, e o rueiro ainda non está actualizado, e debose de trabucar. Pois non sei, pero agora acabo de chamar a policía e non hai tutía. Agora teño que pagar o doble da multa pola vosa incompetencia, basicamente. Porque... Home, señor, non seña tan exagerado, porque a taxa non creo que seña moito máis elevada. Non cabería a posibilidade de facer un amaño aí, non? Que des vos a cara por min, non sei, que chamedes vos a policía, porque se o fallo foi o voso, non meu, eu non vou pagar porque ti non fagas ben o teu traballo, entende? Vostede vaya pola oficina e fale co xefe. Claro, vaya pola oficina. El aclararálle todo. Eu teño a miña vida tamén, teño que traballar, teño unha familia que manter. Pois na escena hoxe con Joan vime máis desenvolto que nas primeiras clases, tanto eu como el, vamos, os dous. Antonio costaballe os primeiros programas, pero eu vexo que cada programa que vai pasando vaise soltando e xa se ve que esforzase máis na clase. Vostede fale co xefe e ele intentará solucionalo de alguna forma. E seguramente que o problema non vai ser tan grande. Vou sacalo can, mira, váyaseme xa daqui. Mira, voulle dar unha semana de plazo. Vostede ten que porse en contacto comigo. Eu non penso pagar ningún can a policía por algo que non fixen, así que eu non vou ir pola oficina, debería desfacer cargo vos deste asuntiño. Eu intentarei falar co xefe, o xefe chamará a vostede e intentaremos solucionar o problema. Pareceme mellor eso, porque ter que ir eu a oficina e patatín patatán, a mí non me parece ben eso. E intentaremos que a taxa seña o menos elevado posible. E actualizade o rueiro, por favor, porque isto outra vez non vai pasar, outra vez saco a tora aí que che morda ben as pernas e a ver se actualizades o rueiro. Vale, pois moi ben. Moi ben. Entón, todo solucionado? Sí, bueno, máis ou menos. Veña, moitas grazas, estupendo. Bueno, eu na escena esa que atorime un pouquiño aí ao principio, eu creo. O que pasa que logo empecé co can aí que se lle iba a morder e todo eso e, bueno, estuvo máis aí gracioso, pero ao principio vime un pouquiño aí cohibido. Interésame desta situación, ademais de que saíse a palabra rueiro, que xa saíra na clase moi ben empregada, houve o verbo, un verbo curioso, desde o meu punto de vista, que é o verbo caber. Porque dixo aí, Xoan, se cabería a posibilidade
de amañalo de outro xeito. Algo así, dixo. Algo así. Se cabería a posibilidade. Entón, é un verbo caber, é un verbo un pouco extraño. Porque, a ver, como é o presente, Estela? Eu? Que po? Non. Automáticamente pensei en castelán e dixen que e non, era caibo. Sería eu caibo, ti Claro. cabes. Despois é normal. Eu caibo, ti cabes, el cabe, nos cabemos, vos cabedes, eles Claro. caben. É normal. Pero temos que saber esa primeira forma. Entón, saberías dicirme unha frase con caibo? A ver, por exemplo, nesta... E ti, Zaira? A ver. Cando me preguntou de facer a frase con caibo, non contestei a tempo porque non se me ocurriu unha frase. Eu creo que Zaira hoxe pois desenvolveuse xa un pouco máis que ao principio. Pero bueno, vese que lle costa un pouco. Nesta cadeira non caibo, ou neste asento non caibo. Que máis? A ver, imagina que fose outro tempo. Se temos que poñelo no pasado, a ver, serías quen de facer unha frase? Como sería o pasado, o pretérito? Couben. A ver, como sería unha frase? Pois non couben no coche, éramos demasiados e tiven que ir no bus. Perfecto, moi ben. Se fose así como estou dicindo agora, con esta condición, cosé, como sería a forma? Cosé. Si eu digo, se... Que forma meterías aí do verbo? En singular. Claro, se ti dis, en vez de se houvese a posibilidade, como sería Se no... coubese no coche, non iría no Non tería bus. que ir no bus. Moi ben, espera, pero está falando el. Se coubese no coche, non iría no bus. Se coubese no coche, non iría no bus. Entón, como sería ese pretérito de subjuntivo? Coubese, coubeses, coubese, coubesemos, coubesedes, coubesen. Quero dicir con isto que un verbo que ten un cambio tamén na raíz. É un verbo que vemos que varía de caber, cabería, pero no pretérito de subjuntivo coubese, couben, caibo, varía, non? Xa sabemos algunhas formas distintas. Despois outra palabra que comentou aí Antonio, que era o carteiro, dicía exagerado. E ti como escribirías exagerado? A ver, dime, para que eu escriba aquí no encerado, como sería exagerado? X A X E R A D D. Bien. Exagerado, está ben escrito? Eu creo que a primeira Eu creo que non, con a primeira con S. Temos dúbida. Xe. Tedes dúbida de se aquí ten que ir un S. Eu creo que sí. Como pronunciarías esa primeira? A primeira, Sí. exagerado. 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 Pronuncias os xes da mesma maneira, non? Sí. Pois, a ver, as dúas formas son correctas. Que saibades que podemos escribir as dúas. Están, as dúas funcionan en a actualidade con normalidade. Antes é ben certo que a única que aparecía era esta. Entón, o mellor soamos máis por iso. A partir da normativa 2003 admiten as dúas. Temos que ter cuidado porque non se pronuncia igual este que este. Este temos que pronunciar como se pronunciásemos esta palabra. Como pronuncias ti esta palabra, Antonio? Examen. E ti? Examen. Examen. Claro. Exagerado. Vedes que pronuncia diferente? Pois así sería como teríamos que pronunciar. Hai outras formas, tamén a palabra prefixo, teríamos que pronunciarla así. Poden ser os sufixos, as terminacións, ou esas formas que aparecen ao comezo da palabra, prefixos. É que eu, claro, normalmente falando digo prefixo ou sufixo. Prefixo, se me din alguén, me quedo así mirando para él, en plan de, pero ti, que me estás contando? Prefixos non o conocía. Eu sempre escoitei prefixo ou sufixo. Outra palabra que pode ser semellante sería o caso de o que necesitamos para respirar. Que? Oxígeno. Oxígeno, claro. Podemos escribir como oxígeno. Sabedes como eu non estou facendo a pronuncia. E oxígeno. Como sería a primeira a pronuncia? Oxígeno. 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 Sí. E a segunda xa é máis sinxela. Oxígeno. Oxígeno. Outra máis, pois exixencia. Por exemplo, o verbo exixir. Exixencia. Aí é sinxelo, non? Exixencia. Léxico, por exemplo. Léxico. Eu diría léxico. Non pronunciaría tanto a X. Pronuncio
máis común a ese, a primeira. Quero dicir, soame mellor, pois, exixo que non exixo. Silvia, ven para aquí e vas a escribir esas palabras que teñen aí apuntadas, porque imos ver outra curiosidade. Vas escribindo rapidamente estas que teño aquí. Vale, porque se vos fixades, son palabras que poden coincidir na forma con outras. Senta xa. Estas que temos aquí son curiosas porque son palabras homógrafas, é dicir, escríbense igual, pero non se pronuncian igual. Non son homófonas, é dicir, na pronuncia é como imos diferencialas. A ver, por exemplo, Antonio, se ti pronuncias iso que levan as cartas, como sería? Un selo. Un selo. Ese é aberto. Sabedes que no galego hai 7 vogais. Entón, hai unha diferenza, ás veces no é, no, que unhas son abertas e outras son pechadas. Ben, pois respecto das palabras homógrafas, dicir que son homógrafas aquelas que se escreven igual, pero que na fonética, é dicir, a hora de pronuncialas, notamos unha pequena diferenza, non? Témolo, por exemplo, e ademais no caso do galego é máis que evidente por ternos unha fonética particular con vogais abertas e pechadas. No segundo, Zaira, ti que crees? Que hai ceo de ceo, sí. E ceo de... Hai ceo de ceo, claro. Ceo de cear, de comer, e ceo de firmamento. Explícase ben a rapaza. Entón, o ceo aberto, cal será? Tel o ceo aberto. O ceo é o ceo aberto. O que leva o é aberto. En cambio, de cear sería o que leva o é pechado. O aberto é ceo. E o pechado é ceo. Mentre ceo e pechado, vexo o ceo, que é aberto. Vemos, como sería? O aberto cal crees que é, Xoan? Demos, sí. O demonio, vamos. Sí, será o sustantivo sería, ese plural sería o que leva o é aberto. E demos, o demo. E outro sería do verbo dar, dar. E o bordo? Bordo? Bordo de bordar ou bordo de... Que outro bordo hai? O bordo. O bordo, bordillo, dunha cera, sí, bueno, xa fixeches bastante. Amarse, non? Ese sería o que leva o aberto. O bordo, joder. O bordo. En cambio outro, eu estou bordando, non? Eu bordo. A ver, eu bordo. O seguinte, Estela, a ver. O bote dunha lancha, non? Sí, unha embarcación. Sí. Sería o aberto. O aberto, moi ben. E outro? O bote de botar. Dun balón, por exemplo. A seguinte, Silvia. Bota de zapato, de bota de calzado, claro. Bota de botar. Sí. E despois ese, cal será o aberto? A ver, Antonio. Ese de señalar. Ese o que é pechado. Ese é aquel, non? O demostrativo. Sí. E a letra, o nome da letra é o ese. Ese sería o aberto. Ese é o aberto. E despois fixemos dous verbos que coinciden. Un sería como o verbo fixar. Claro, e outro verbo facer. Pois o que é aberto é o do verbo facer. O que fixemos ata agora na clase é traballar. O penúltimo é meta, unha sería o sustantivo, que o que leva o é aberto, e outro o do verbo meter, que non. E por último, neto, que sería o aberto, o que ten a bo. E o neto, sí. Non? E outro que será a medida, non? O peso. O personal. Veña, pois moi ben. Pero que eu non me fixo, sabes? Eu digo igual oso de aquí do corpo humano que un oso que me vai atacar, sabes? En plan, oso, e non me paro a pensar se aberta, se pechada. Cóstame un pouquiño máis pillar eso. Por último, imos facer rapidamente un exercicio para que vexamos pares a raíz da palabra que sai unha escena que era comenencias, non? Ti eso, un comenencias. Que ser un comenencias? Interesado. Un interesado, claro. Un interesado. E aparece aí en plural. E a comenencia que será? A conta que che ten. Como? A conta que che ten ou algo así. O interese, non? Claro. A comenencia. Entón, eu vou dicir unha serie de pares
e a ver se somos capaces entre todos de ver cal é o masculino e cal é o feminino. Por exemplo, se eu digo, Estela, o obxectivo de algo é, que será o obxectivo? A meta ou o final, non? O fin. O fin. Moi ben. E o remate dunha cousa é a fin. A fin de semana faremos esta cousa. Veña. Se estou colérico, sáeme que polos ollos. Lume. Non. Colérico. A cólera. Veña, pero contáxase de que? Do cólera. Do cólera. Do cólera. Estamos xogando a ver pares que son femininos e masculinos. Veña, Antonio, a ver. Por exemplo, se traballo agora estás perdendo. Se traballo onde se editan os libros, traballo onde? Nunha librería. Pero onde se editan? Editorial. Nunha editorial, claro. Pero en cambio, un artigo xornalístico onde se expresa a opinión do equipo directivo dun xornal que é nunha nada, estamos editorial. Un editorial. Non sabemos esa diferenza, veña. Se merco un aparello para gravar os aniversarios dos meus fillos, que merco? Unha cámara, xa teño que dicir eu o feminino. E a persoa que traballa grabando cunha cámara, que é? É un cámara home ou un cámara muller, é así. Unha catástrofe, un horror, unha destrucción, é unha debacle. A ver, unha película de Coppola que acababa en Now. Un apocalipse. Moi ben, un apocalipse. Curón, ademais, Pero o libro religioso, como se chama? O Apocalipse. O Apocalipse. Apocalipse, vale. Podía ser un sinónimo, pero no momento dixen eu debacle, sabes? En plan, dixen o primeiro que se me ocorreu, o primeiro sinónimo, vamos. Louis Armstrong, que tocaba? Xa non sabedes quen é Louis Armstrong? Sí. A trompeta. A trompeta, moi ben. E a persoa que toca a trompeta, e non me digades trompetista. O trompeta. Claro, o trompeta. Podríamos dicir trompetista ou o trompeta, non? Un trompeta home ou un trompeta muller. O signo de puntuación que marca unha pausa é máis pequena que o punto, como se chama? Coma. Tamén é vírgula, pero unha coma feminino. E o estado patolóxico de sopor profundo que tedes as veces vos con merda de coma. Irreversible, ademais. Entón, por último, xa vimos que non é o mesmo ser pois a conveniencia dun que ser un convenencias. Vimos xa uns pares. Veña, entón, na clase de hoxe aprendemos algunhas cousas que teñen que ver co léxico dos carteiros e aprendemos algúns tempos do verbo caber, ese verbo que é diferente, non? Que ten as súas particularidades. Algúns pares de palabras, como estes, que son masculinos ou feminino, e outras moi interesantes, que se escriben igual, pero que se pronuncian distinto. E tamén, lembrade, ese xes, como un oxígeno, que podemos pronunciar distinto, vale? Ata o próximo día. A seguir así. A seguir así, espero. Hasta logo. Nas vogais, abertas ou pechadas, eso sí é máis doado. E que eu con esos que non me enteraban nunca, no colexio tampouco é que o pillara moi ben. Para diferenciar tamén importa moito a zona de onde é a persoa. Eu penso que se nota bastante pouco diferente. Son capaces de recoñecer cando unha é pechada, cando unha é aberta. Pero vamos, eu creo que máis ou menos sei diferenciar. Que ceo tan azul, pois aí é aberta. Ceo, aberta, e ceo, pechada. Entre ceo, vexo o ceo. Ceo de firmamento e ceo de cear.